Este vindeiro sábado, Boiro saldará unha débeda pendente coa memoria histórica do municipio. Farao coa inauguración dunha exposición permanente formada por 4 paneis que recollen a información das 22 persoas represaliadas en Boiro, moitas das cales xa foron homenaxeadas no Monumento dos Mártires situado na rotonda de Cimadevila. O resultado de todo este patrimonio inmaterial de memoria histórica do noso concello, se vai a ver reflectido nunha exposición de carácter permanente, accesible a todo o mundo e que calquera persoa poderá coñecer de primeira man todo este traballo recopilado en tantos anos. O lugar da exposición permanente vai a ser na zona do antigo concello, o coñecido como Cuartel Vello, porque creemos que tamén ten un significado importante no relacionado coa memoria histórica do noso concello. Os textos que acompañan esta mostra están escritos por Xosé Deira e buscan ser un recoñecemento e un homenaxe para todos aqueles que foron represaliados. Un reconocimiento que merecen todos aqueles que nos precederon na vida política de Boiro e que de unha forma cruel foron non só apartados dos seus cargos, sino asesinados. Os que van a aparecer aí non é xente que morreu na guerra, sino que é xente, persoas que participaron na política activa de Boiro e que deron a súa vida polas súas ideas. Dende a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, que colabora coa iniciativa, agradeceron o esforzo e o compromiso do Concello en recuperar a memoria histórica do pobo. Unha política pública de memoria de compromiso, de dignidade de recuperación da memoria, feito por unha institución municipal. Nós sempre nos poñemos na parte das vítimas, non sabedes o que significa. Nesas 40 familias de Boiro, agora 22, decía Pepe Beira, tamén sei que dentro de pouco, vou facer un pouco de spoiler, tedes unha iniciativa moi bonita en Santiago, que a presentaredes, pero que significa nas casas, que viviron estes longa ditadura, ver reconocido no espacio público, ver significados. Cando fales coas vítimas, contancho en pequeno ámbito, non? O que significa para eles. Dende o Concello convídase a toda a veciñanza, non só da localidade, senón tamén de toda a comarca, a participar neste acto, que terá lugar o sábado ás 12 da mañá, na praza de Cimadevila, a carón do antigo concello.